tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Bueno, ya saben que normalmente analizamos la actualidad de diferentes concellos en la comarca. Hoy vamos a hacerlo con el de Narón y lo vamos a hacer desde el punto de vista de un partido político que no tiene representación de momento en este municipio, pero que hace poco tiempo, hace pocos meses, pues se presentaba en el propio concello, pues para dar idea de su perspectiva sobre la realidad presente y también sus ideas de futuro. Nos estamos refiriendo a Izquierda Unida. Recientemente, como comentamos, se presentaban en el concello y hoy queremos conocer pues el pequeño camino que ya han recorrido y también cómo ven algunas de los problemas que más se están comentando en estos últimos días. Por ello, hoy nos acompaña en este espacio abierto el coordinador de Izquierda Unida en Narón, André Abeledo. André, buenas tardes, buenas ¿qué tardes, tal? Buenas. Y bienvenido a Espacio Abierto, ¿no? Gracias, muchas gracias. Bueno, hablaba yo de ese trabajo que habéis desarrollado en este tiempo desde que os presentabais, hace escasos meses, si no me equivoco. Bueno, cuéntanos un poco cómo nace Izquierda Unida en Narón, ¿no?, en estos últimos tiempos. Bueno, Izquierda Unida en Narón xa había un equipo anterior, aunque estamos muy agradecidos por o seu traballo, un traballo sempre dedicado a tentar de mirar por mellorar a vida dos cidadáns. Eu entro nun consello local donde unha serie de xente que estaba nese consello se queda, e outra parte se vai e deixa paso a outros. E agradezo aos compañeros que acaban de deixar o concello o seu traballo e a súa dedicación ao partido, non? Unha vez que o novo equipo pues, entra no concello local, pues, bueno, vimos un pouco con folgos renovados, sí. Con novas ideas. A nosa intención é facer un partido aberto, un partido donde a xente teña as portas abertas para participar, para colaborar, para opinar e para militar, para o que eles consideren que poden, no que nos poden axudar. Por exemplo, unha das cousas que estamos facendo é que unha parte dos consellos locais, que donde se reúne, digamos, chamemos a dirección do partido, son consellos abertos, donde calquer persoa militante ou simpatizante pode ir ali tamén para, digamos, dar a súa opinión ou para dar ideas ou para, bueno, para colaborar na medida que poida. Todas as asambleas tamén van a ser abertas aos cidadáns, aos veciños e veciñas, sin mirar carné, si son de Esquerda Unida, si non o son. O sea, nos eso, pretendemos ser un espazo donde toda a esquerda de Narón, toda a xente de esquerdas, toda a xente que teñen quedanzas por cambiar a sociedade, poda toparse. Bueno, e hasta ahora, André, cuéntanos un poco dónde habéis puesto el foco de atención o el foco de vuestro trabajo en este tiempo, ¿no?, corto que lleváis en Narón. Sí, sí. Nun principio, a nosa intención é, primeiro, que a información do que acontece en Narón, dos problemas en Narón, sexa unha información de primeira man. Para eso temos eso, que ter un contacto na rúa coa xente, que ter veciños e veciñas que nos transmiten esos problemas, e tamén queremos reunirnos con todas as asociacións veciñais, e todas as asociacións ou organizacións que vertebran a sociedade de Narón. Incluímos en elo tamén a partidos políticos que nun momento dado quedan reunirse con nós para falar da nosa visión sobre como se poden solucionar problemas, novos problemas que surxen en tempos de crise, en tempos donde realmente creemos que hai que atinar moito máis o tiro a hora de, digamos, os presupostos dun concello, a hora de invertirlos en esto ou en aquelo. Ahora mismo hai que invertir en que as necesidades básicas de toda a cidadanía estén cubertas e non haya ninguna persoa que se encontre fora da sociedade, no noso concello. Bueno, hablabas antes, ¿no, André, de esa intención vuestra de estar en contacto con la gente? No sé si Izquierda Unida en Narón tiene algún local donde se celebran esos consellos o, digamos, se puede entrar en contacto directo con el partido, ¿no?, con la formación. Mira, non temos local en Narón. Hay un local comarcal que está na Rúa do Sol en Ferrol, ese é o local, digamos, que ten Izquierda Unida en propiedade. Nos en Narón non temos local. O que sí que temos é un teléfono, página web, Facebook, despois cando nos reunimos en Narón, pues solicitamos local ao concello e ata agora, pues a verdad, pues non hai problema, collemos un local, facemos asamblea, facemos actos, actos para intentar levar, digamos, a nosa visión do que debe ser esta cidade, do que debe ser esta sociedade,
que a xente poda verse reflectida no que esa visión. É dicir, realmente, a mesma canosa, pois, o que pretendemos é que participen. O sea, non queremos ser líderes en seguidores, nin, non, queremos que participen e que sexan un máis de nós. O sea, aquí que eu sexa coordinador non me convirte en máis que ninguén, sino en alguén que colle unha responsabilidade de maiores e no fondo máis pringao, non? Porque teño esa responsabilidade e tal. Pero pretendemos eso, que entre xente nova, que entren hai unha IVA en mulleres en todas as organizacións políticas, pois que entren mulleres novas, con novas ideas, que entre xuventude, que colaboren. Que hablabas de vuestra presencia, André, en las redes sociales, en internet, importante utilizar las nuevas tecnologías para esto, ¿no? Precisamente, para el contacto con la gente, ¿no? Sí, home, eu penso que é moi importante, ¿no? Eu a verdade que vexo que moitas cousas das que compartimos son leídas por moita xente. Ás veces pasan cousas como ese día un rapaz de Madrid, de Esquerra Unida en Madrid, que se ponía en contacto con nos para que o añadísemos a nosa base de datos porque lle gustaba as cousas que estábamos, as ideas que estábamos transmitindo, non? Entón, esas son cousas que dicimos, bueno, pues coño, pues, si conseguimos chegar a unha parte da sociedade que empece a digamos, a pensar diferente, pues, é un éxito para nos, sin dúbida. Bueno, yo decía antes que, en efecto, Izquierda Unida no tiene ahora mismo representación en el Concello de Narón. Sin embargo, André, me imagino que sí podéis hacer un, no sé si pequeño o gran balance del gobierno ahora mismo en Narón, del gobierno local, que ahora mismo es un gobierno cuatripartito. ¿Qué balance hacéis desde Izquierda Unida? Aquí é que partimos xa de concepcións distintas do que ten que ser a política local e municipal, non? Non somos un partido consideramos que estamos á esquerda do goberno de Narón, que estamos á esquerda, e realmente a nosa concepción é distinta, o que falábamos antes. Nos pensamos que ten que haber orzamentos donde a ciudadanía os coñeza con transparencia e poida participar e poida tomar decisións. Nos pensamos que a política municipal ten que estar moito máis cerca da xente, pero non falamos só neso, no Concello de Narón neste caso, porque, por desgracia, en Galicia non temos experiencias de concellos gobernados por Esquerda Unida donde podamos levar a cabo este tipo de políticas, non? Outro día, por exemplo, cando realizamos un acto en Narón, foi traendo a Santiago Jiménez, que é o alcalde de Villaverde del Río, en unha localidade de Sevilla, que ten unha maioría absoluta como Esquerda Unida ali. E o trouxemos aquí para que nos explicase esa experiencia do que é gobernar como Esquerda Unida. Sí. Do que é municipalizar servizos que antes foron privatizados, externalizados, do que é poñer nas más da xente as decisións sobre orzamentos básicos e hasta nas más da ciudadanía dos traballadores e traballadoras os que son as decisións de contratar a xente que vai a traballar na función pública nun concello. O sea, son novas experiencias que nos pensamos que sin un concello pequeno como Villaverde do Río, pois poden funcionar con a capacidade que ten Narón con 40.000 habitantes, octava cidade de Galicia, con os orzamentos realmente importantes, aquí se poderían facer grandes cousas si priorizamos nas cousas realmente básicas e necesarias para a ciudadanía. Por tanto, é aí, André, onde hacéis máis hincapié, non? Que haya máis participación. Non sei se hai outros puntos non sei se hai outros puntos en los que analizaríais el trabajo realizado en esta legislatura por el gobierno de José Manuel Blanco. ¿No? Sí, nos, por exemplo, en temas como, por exemplo, Aldea Nova, nosotros nunca hubiésemos privatizado Aldea Nova. Consideramos que haya que traballadores que en un momento non cobran por culpa non do concello, non, sino da empresa que colle esta concesión, ou que hai animais en malas condicións, pois é por causa de que cando se privatiza normalmente un servizo, non só encarece normalmente o servizo en sí, sino que tamén a súa calidade é peor. E consideramos que pasa prácticamente con todos os servizos que se están privatizando. Se encarecen e a súa calidade baixa, porque o que prioriza xa non é dar un servizo á ciudadanía. O que prioriza xa é conseguir un beneficio económico. Para conseguir ese beneficio económico, as empresas, pues, o que fan, pues, bueno, o hai que ter menos traballadores para ese servizo, ou hai que darlle a esos traballadores salarios menores, ou teñen que traballar máis horas. Nos consideramos que eso, hasta desde o punto de vista capitalista, é un error. Porque si ti a un traballador lle estás pagando un salario menor,
que non lle chega ni siquiera para cubrir as súas necesidades básicas, non pode consumir. Si non existe consumo, o pequeno comercio, sobre todo, se resente, e pecha, o que estamos vendo en Narón, o que estamos vendo na comarca. Comercios que pechan porque a xente cada vez ten menos capacidade adquisitiva. Entón, nos defendemos o público, e defendemos o emprego público, e para eso ten que estar en más do municipio, en más do concello ou en más do estado, si nos vamos a outro tipo de empresas básicas. Bueno, antes decías que, en efecto, bueno, en algún momento traíais a un representante de Izquierda Unida de otro municipio donde Izquierda Unida pues gobierna en mayoría, algo que no se suele ver, no es habitual, por lo menos habitual. En nuestro país, y algo que tampoco es habitual, André, yo me imagino que también lo veréis así con cierta sorpresa, es que un gobierno pues lleve a cabo sus tareas con hasta 4 formaciones políticas. Quizás Narón es un ejemplo en esto, ¿no? Porque tampoco se ven pues en otros lugares de España concellos con 4 partidos, ¿no? Con 4 partidos unidos por un mismo, con los mismos objetivos. ¿Cómo valoráis esta situación política? Es una situación podríamos llamar de curiosa, ¿no? Y realmente pues sí, anacrónica. O sea, no encontramos casos pues bueno, muy parecidos, ni en Galiza moito menos, ni no resto de España, ¿no? Desde este punto de vista, para noso problema non é que gobernen 4, 3 ou 2. Para noso problema é o programa, que falaba no seu momento Anguita, non? Que todo ten que ir encauzado con un programa. O noso programa, a nosa visión, vai enfrontándose directamente ao nivelarismo, ao capitalismo, ou sea, un enfrentamento directo, e o Concello de Narón non fai ese enfrentamento directo. Hai en cousas das que falaremos máis adiante, sí, porque hai unha pregunta e tal, pois, bueno, aí, pois, tamén a nosa visión e a deles, ainda os dous estando en contra dun mismo tema, que estamos falando do tema da taxa da auga e tal, sí, as visións son distintas. Narón fala de que a taxa é demasiado alta. Nos falamos de que hai que cambiar o modelo. Estamos contra a taxa, pero tamén estamos contra o modelo. Vamos un paso máis alá. Bueno, ahora que hablas de eso, André, vamos a hablar ya de ese saneamiento de la ría y el conflicto que se ha abierto entre Ferrol y Narón. Uno de los motivos, lo acabas de citar tú, las tasas que el Concello de Narón no está dispuesto a pagar, teniendo en cuenta, bueno, que según este Concello, tras un encargo que se ha hecho a unos abogados de Madrid, parece que los criterios, según el Concello de Narón, no se ajustan a lo que esa tasa podría dar en consecuencia, ¿no? Bueno, ¿cómo veis este problema vosotros? Bueno, en este caso, pues ya tenemos que dar a razón ao Concello de Narón, no sentido de que Ferrol actuó con prepotencia a hora de tomar unha decisión unilateral que afecta tamén a outros concellos. Pensamos que se tería que haber sentado con o alcalde de Narón, co alcalde de Ferrol, o alcalde de Ferrol, co alcalde de Narón, e chegar a un acordo sobre este tema que afecta a todas e a todos, ¿no? O que temos claro é que as cousas non foron transparentes, que non entendemos, por exemplo, que a Emafesa se lle teña dado a dedo un servizo cando non unha empresa 100% pública, sino que ten unha parte de capital privado que ascende a un 49%, entón non é unha empresa pública. Aí tiña que haber habido, nos entendemos, un concurso. Eso en primer lugar. Tamén é certo que nós tamén observamos que, sobre todo polo estudio de un grupo de veciños que hai aquí en Ferrol, que se xuntaron para facer unha especie de plataforma, por supuesto, sí, que xa coñecen o tema, sí, que o están facendo moi ben, que fixeron un gran informe que nós puidemos ler e podemos estudar, que esa tasa está sobredimensionada. O sea, se está sobrevalorando o coste real do que é o mantemento do servizo, non? O coste do servizo debería ser, ao ser un servizo público á cidadanía, o coste da enerxía que costa xerar ese servicio que despois se lle dá á cidadanía. O coste da enerxía e do mantenimento, non? O que parece que está acontecendo é que se está calculando ese coste sobre base de que este servizo vai estar sempre a un máximo rendimento. Me explico, non? Isto vai ter 8 bombas. Nunca van a estar as 8 funcionando. Van a estar 4, van a estar as que sexan necesarias en cada momento, pero se calcula en base a que traballan as 8. Entón, aí xa hai un sobrecoste.
se está calculando, creo también, que se vaya a contratar gente. Parece ser, según nos dicen los trabajadores de Macesa, que no. Entonces, pues, ese otro sobre custe más, ¿no? Despois, nos chegamos máis alá, non? Eu non entendo, por exemplo, por que unha compañía eléctrica ten que ter un beneficio económico con algo tan fundamental como a auga, ou mellor, ou a tarifa que se lle cobrase a unha empresa pública que ten que darlle un servizo fundamental como a auga aos cidadáns, non debía ser a mesma tarifa. Tarifa que sabemos, todas e todos, que son abusivas, que teñen subido un 80% nos últimos anos, que están afectando despois en Narón a empresas como Megasa. Megasa se está encontrando agora con dificultades para competir con empresas máis grandes porque hai dous costes tarifarios según o tamaño da empresa, non? Entón, por eso decimos que vamos a outro modelo de sociedade donde a economía está posta ao servizo da cidadanía, ao servizo do pobo. E non o povo, non a xente, non as persoas, o servizo da economía. O sea, son visións diametralmente opostas. Bueno, en ese cambio de modelo por el que optáis vosotros, André, hai unha opción que la comentabas hace unos días, que é es esa división entre de aguas pluviales por unha parte e aguas fecales por outra. Sí, bueno, esto sí, sí. Mira, esto ademais que é unha cosa grave, grave, porque a normativa europea marca que as aguas pluviais, as aguas brancas e as aguas fecais non se poden mezclar. E máis, parece ser que no 2015 vai salir unha normativa donde isto queda taxantemente prohibido, non? Pois non, pois neste tanque se van a xuntar as aguas pluviais e as aguas fecais. Máis alá, neste tanque vai a verter varias veces ao ano. Claro, aquí chove moito, vai chegar o momento que este tanque verta, as bombas non van a ser capaces de... vai haber que verter ese vertido a ría. Onde está o saneamento? Cando, tío, que vas a verter a ría, son aguas fecais con aguas de chuva. O sea, non é un saneamento real, como debería ser, non soluciona o problema. Despois é un tanque, un tempo de tanque, que parece ser que no resto de Europa xa está obsoleto. O sea, nos vamos a gastar moitos cartos nunha obra que xa está obsoleta ahora mismo. E que seguramente dentro de unhos anos, polas novas normativas que van salindo en Europa, hai que reformar. E unha vez máis, o cidadán vai a ter que sacar cartos do peto para facer outra obra máis sobre unha obra que se acaba de facer. Por eso pensamos que estamos, sabemos, non pensamos, estamos contra este modelo de saneamento e estamos contra esta tasa. O sea, pensamos que unha vez máis, o saneamento da ría se convirte en un negocio e a auga se convirte en un negocio. E son dúas cousas fundamentais. Despois, hai outra cousa maiores. Para esta obra, o Estado non vai poñer cartos. O sea, o Estado vai adiantar cartos que ya hai que devolver a un porcentaxe, a un valor, que ademais é bastante parecido a un banco. Non quero decir o dato porque, como non o lembro de memoria, sí, tampouco me quero equivocar. Pero non entendemos. Como pode adiantarnos cartos que haya que devolver con intereses? O sea, o noso modelo non é ese. Un modelo donde o cidadán, unha e outra vez, ten que poñer cartos para cousas que se deberían dar por feitas, para cousas básicas, para cousas que todas e todos deberíamos ter dereito, non é o noso modelo. Bueno, ¿dónde crees, André, que puede acabar este conflicto entre Ferrol y Narón? Porque el Concello de Narón continúa adelante con esa impugnación de las tasas. No sé si tú crees que podría haber alguna consecuencia sobre ese posible inicio de depuración que está previsto para el mes de agosto aproximadamente, ¿no? Sí, ahora es complicado que esta obra que ya está ahí, pues está claro que va a ser complicado que vaya para atrás, ¿no? La obra ya está ahí. No debería ser así. Creemos que debía ser outro tipo de saneamento, pero o que está feito, non vamos a pedir tampouco a demolición de algo que está feito, eso está claro, hai que ser serios. O que sí que vamos a solicitar, pues, a pedir, a exigir, é que o cidadán non teña que pagar estos 76 euros anuais, que van a ser 76 euros anuais o primeiro ano, pero vai ir subindo hasta 120, 130, o que sexa, o ano. É un diñeiro que, se fixéramos os cálculos de outra maneira, seguramente sería moito menos. Se todo o que estou dicindo se fixera,
seguramente o Ciudadán no tenía que desembolsar máis de 20 euros ao ano. Eu hasta me nego a que hubiera que desembolsar ningún peso por este tipo de temas. Bueno, está claro que el saneamiento, André, va a ser uno de vuestros caballos de batalla en los próximos meses, pero ya viendo esta recta final de legislatura en Narón, ¿qué otras prioridades tiene Izquierda Unida en estos meses, ¿no? ¿Por dónde va a ir el trabajo? Sí, ¿no? Pues el trabajo, un poco repetirme, ¿no? El trabajo va a ser muy, muy constantes, ¿no? A veces, pues bueno, no, intentamos no ser pesados, pero sí constantes. Estar otra vez en la rúa, traendo actos a Narón, donde xente que coñece a fondo temas importantes de como podería funcionar un concello de outra maneira, os veña a explicar. Abrirnos a sociedade unha outra vez. Estar ao pé do tema, por exemplo, das garderías. Non quedan garderías públicas en Narón. Estar ao pé en que non haya ningún neno que no noso concello se poda ir a cama sin comer. Saber cales son as condicións dos nosos colexios. Outro día estábamos no colexio Ponte de Xuvia, onde estaban solicitando un patio cuberto, pero había moitas máis deficiencias. Non pode haber zonas de primeira e de segunda nun concello, non pode haber colexios de primeira e de segunda, ten que haber unhas instalacións que permitan que os nenos poidan estudar todos en, digamos, máis en igualdade de condicións, non? Ali non o vimos. Está en todo este tipo de temas que nos importan, que son sanidad, que son educación, que é cultura, que son servicios básicos, pois pues está realmente en riba, ollo a visor, facendo o que queremos facer, que é servir a sociedade, estar cos traballadores e traballadoras, vendo cales son esos problemas, poñéndonos o grau de arena, non? Para mellorar este concello. Pues estaremos atentos a lo que haga Izquierda Unida en Narón en estos próximos meses y después también de esas elecciones, que seguro que habrá que estar pendiente. André Abeledo, coordinador de Izquierda Unida en el municipio de Narón, gracias por haber estado aquí esta tarde en Espacio Abierto. Gracias a vos. Gracias. Y a ustedes también, gracias como siempre por su atención. Ya saben que también nos pueden seguir en internet, estamos en tvferrol.es, nos pueden ver ahí en directo y también en diferido a través del espacio de televisión a la carta. Nosotros, como siempre, seguiremos pues haciéndoles llegar la realidad a través de sus protagonistas, la realidad de la comarca de Ferrol. Buenas tardes, hasta luego.